Sesión de control no Parlamento galego, a oposición puxo sobre a mesa as políticas propostas pola Xunta para impulsar Galicia e a censura imposta dentro do goberno autonómico en diferentes eidos. Esta mañá o Pazo do Hórreo acolleu unha nova sesión do Pleno do Parlamento de Galicia. Hoxe foi a quenda das preguntas ao presidente da Xunta, nas que os partidos da oposición afondaron en diferentes temáticas. O primeiro en intervir foi o voceiro do Grupo Socialista, José Ramón Gómez Besteiro. O representante do PSDG-PSOE fixo mención ás iniciativas propostas pola Xunta no último ano, entre as que mencionou al TRI. Terían claro que non hai unha aposta decidida polo medio ambiente pola enerxía renovable. Por unhas cousas ou por outras, por suposto, por causas alleas a súa acción, estamos perdendo posicións no mapa das enerxías renovables en España. En materia de sanidade, mentres nosotros apostamos por subir o nivel, apostar por unha atención primaria forte, por poñer fin a ese proceso de descalabro que teñen os hospitais comarcais ou de ter un impulso decidido sobre a protección da saúde mental, vostedes se dedican a celebrar aniversarios. O 10º aniversario do megafraude que foi o Álvaro Cunqueiro de Vigo con 470 millóns de sobrecuste. Na súa resposta, o titular do Executivo galego, Alfonso Rueda, agradeceu que amosara interese en coñecer o que fai un goberno e fixo balance do realizado ata agora. Estou moi orgulloso do meu goberno, do que estamos facendo, por suposto con fallos, con cousas que mellorar, pero sinceramente creo que se están facendo cousas importantes. Quere que lle resuma de alguma maneira? Pois mire, simplemente estamos facendo aquelo que a xente nos pideu cando nos deu a súa confianza por quinta vez consecutiva, maioría absoluta, para que cumpríramos os compromisos da campaña electoral. Que sinceramente o que estamos facendo, eu comprendo que isto no Partido Socialista actual a vostedes lle suene transgresor, casi revolucionario, con cumplir a palabra, dedicarse a gobernar, pero é o que hai, señor Besteiro. Logo foi a quenda da portavoz do BNG, Ana Pontón. A nacionalista levou á sesión o que denominou a deriva autoritaria e antidemocrática do goberno encabezado por Rueda. Estamos ante o Partido Popular máis ultra da historia e cada día temos unha nova evidencia. O que está pasando é que vostede está recuperando o lápiz vermello da censura para decidir que teñen que pensar os cidadáns e que poden opinar. E nesa deriva antidemocrática hai cousas que veñen de atrás, porque leva moito tempo amardazando a este Parlamento, impedindo comparecencias, debates e ocultándonos información. Nesa deriva tamén vemos como asaltaron a Televisión de Galiza, que hoxe é Telepepe, que xa só lle queda a vostede presentala nos telexornais. O presidente da Xunta rexeitou esta argumentación afirmando que a voceira nacionalista só pon a mirada cando se pensa diferente ao seu criterio. Leva 25 anos aí sentada, se ten que reinventar bastante, pero non tanto como para que se lle note. En Galicia non hai liberdade, pois quen o diría, Temos unha manifestación do bloque cada 5 minutos, que eu saiba en total liberdade. Por certo, falando de pancartas, vostedes saben moito de arrancalas outro día, para denunciar o machismo, todo o que está pasando en España, o que coñecemos de puteros, vostedes se van a unha sede do Partido Popular e como salen tan mal as manifestacións, o que teñen que facer ao final é negar que non eran vostedes, pois eran vostedes arrancando pancartas. Como será o seu control ideolóxico que ata as plataformas que vostedes crean acaban afogándose